¿no? Pero que outros traballos se facían no campo? Imagino que a pataca, o millo, como era, ao largo do As ano. patatas ao largo de todo o ano, o pan botabas no mes de outubro. Despois, xa, a terra queda quieta todo o ano. Poden ter ao mellor agora, neste tempo que hai nabos, grelos, que ainda están na terra. Que son cousas É de verdura, verdura. Xudía, Agora, as xudías tamén. Ah, bueno, pero ven despois. Logo, cando ven a primavera, que se empeza a traballar a terra, despois é cando lle botan moitas as patatas, e entro, toda clase de legumbres, e cando se empeza a traballar a terra, cando se botan as patatas. Pero claro, coñese de todo. De todo eso coñese aquí. E como... Ahora hai tractores. Pero antes como se preparaba a terra? Había que darlle varias voltas, non? E como era aquilo? Cavacas, ou cabalas, e se non arabas en carvacas, unhas aradas daquela maneira, pois viñan uns tractores e cos tractores. Pero hasta ali todo era carvacas. As vacas dábanos o leite, as vacas dábanos os becerros, as vacas e as caballerías foron dos que animales que máis axudaron a sobrevivir as persoas. Porque as caballerías puñanlle cargas, elevábanas, e montaban da cabalo, e era o medio de comunicación que había, o sea, de transporte que había para levar as persoas. Nos íbamos de aquí a Xinzo, montábamos da cabalo dun cabalo, dun burro ou de calga, a Xinzo. Se non había que ir andando. Canto levaba, era o transporte. Canto levaba chegar a Xinzo? No sobre 2 horas, por aí. No burro? Ou no cabalo? Si, se o mantuvera, claro. E caminando? Andando, o doble, andando moitas veces. E íbamos ao mellor vender algún becerro de cola xinzo, que as vacas andando hasta lá. Claro, había que ir ao paso do becerro, que tampouco... Exactamente. Para poñer as vacas no carro, cal era o sistema? Había que asumir, había que... Había un pau que lle chamábamos un xugo, cada un tiña a súa cousa, chamaban yun... Unha molida. Puñase unha cousa na cabeza, despois puñase o pau iso por arriba, cunhas, chamaban Jesús, amarrabas xa na cabeza, e despois ali amarrabas o carro, as vacas, e aí vai. E entón se ven ao buraco. Entón aquí era a molida. Si, o que iban a crecer era a molida. Vale, porque hai outros sitios que fan aquí no pescozo. Ah, sí, a canga. A canga. Ese é a canga. Eu fixo pola parte de Santiago, por aí. Si, pero aquí non se estilaba eso. Non, non, aquí era a molida. Aquí era a molida. Si, e en Portugal tamén. Si, tamén era todo a molida. Polo que nos falaron en Turquía tamén. O que veixo todo por aí. Sitios cercanos que sí, claro. Todo era así. Ahora, pola parte de Santiago e toda esa zona que nos imos por alá, viámonos traballar a canga. Toda a zona de Xinza, todo iso, era a cabeza. Son cousas, sin embargo, aquí é igual que en Portugal. É unha desas cousas que a fronteira non cambian os costumes por ter aí unha tal. Tamén, imagino que depende do tamaño ou ás veces do que se plante, as parcelas, os terreos teñen distinto nome, non? Si. Por exemplo, un sitio pequeno, unha terra pequena, para poñer aí unhas cebolinhas... Chamamos unha horta. Aí é unha horta. Si, un pouco máis grandinho, xa para... Un naval, lle dicimos. E no naval que se bota? Naval botas máis de todo, porque tamén... Patatas, verduras... Renovos, de todas as... Verces e xa... Claro, son todo máis grande, máis grande. E se hai algo que seña máis grande ainda que o naval? Bueno, entón xa para patatas ou millo, que antes... Millo, meio... Millo e patatas e de xo sirve. A fin que xa se dedican máis preso. Centeno... Dedicábanse, porque agora xa que son cousas. Agora, non sei, por eso... Como se di, a pobra? Cando quedes sin traballar... Non decides ao monte, todo
Claro. Sí, aquí dice... Matorral, ¿un alterrequén sin trabajar? A Pobla. A Pobla, interesante iso tamén. Iba a preguntar, precisamente... Eu só dicir unha cousa, que a primeira cousa, aquí temos o parcelamiento medido, sí, bueno, dicían pero que no, estaba no, todo feito, só para empezar as pistas. Pero non termino. Da parcelaria, dí, sí, xa estaba todo medido para vir, pois pues, aí eu, bueno... E non... Non deron arranxar xente que non quixo, despois... Pero, sempre, en, todo, sí. En todas partes, no, sempre non máis. Porque a parcialmente é moi importante. No pueblo este de atrás, de Rubiás, puxeron aí pegas, unha cousa e outra, entonces retrasouse eso e agora ainda está, hai crisis e aí gastas moito dinheiro tamén, entonces claro, non, ayudando así. Pero claro, o parcialmente é moi importante. Se non, o parcialmente non é nada. Pero ainda así hai aparcelamiento a veces fincas a Pobla, que é toda a zona de Xinzo, da línea, parcelas grandes aí a Pobla. Bueno, así vamos. É do traballo da terra do que vivimos. Sí, pero a momento non está moito por eso. Iso cambiou tamén, non? Cambiou moito, sí, porque por a maquinaria tamén moito. Claro, a maquinaria fai falta menos xente. Iso para empezar. É sí. Que hai que a maquinaria agora non é traballar. Se contratou, teñen cabina, nin anda un o sol. Pero xa saben ben como teñen sí, todo. Sí, xa saben. Pero ainda así ves en terra Pobla, por esta zona, O millón outra terra. No, hasta onde se parte, están por as partes. En todas partes. Habrá sí. Máis aquí, pero están... Por onde vives? Tu ibas pola carretera, agora ibas de aquí a Turé. E non se vía unha finca sin traballar. Todo, claro, este é un tempo que, claro, non se ve, sí. É de inverno. Sí. Pero se fora de bravo, e non vía máis camillo, patatas, todo sembrado. Todo cheo de labor, de... Agora nada. Dixemos que cando un terreno queda sen cultivar é a Pobla. A Pobla. Incluso, aínda que teña intención de cultivarlo máis adiante, quero dicir, ás veces faise que se deixa descansar pa o ano seguinte, estrumar e volver tal. Ah, eso que dá. Eso, chamámoslle como... O barbeito. Ah, vale. A barbeitar. A barbeitar. Sí. Descansa. Para que colla máis forza. Exactamente. Para que colla máis forza, efectivamente. Iso tamén ten distintos nomes. Porque fale pousío, normalmente, sí, porque sí, pousa, sí, non? Sí, queda sí. Repouso. Aquí é barbeito. Sí. E non sei se esta terra é moito de árbol frutal. Bueno, hai bastante fruta. E cales son así as máis comuns? Bueno, mazás, peras... O que pasa é se ve mal tempo, un balañante, pero... O malo é o clima, que... Sabes que isto é llano, non? Desta zona, pois, é llana. Entre montaña e montaña, pero... Claro, entonces hai veces que é un cambio de clima moi grande e ve unha xeada, o mellor leva chuvas. Pero dá, collese, casi de todo. Hai barras que dan unhas uvas boas, sí. Pero xa non é sitio de uvas, xa non é sitio de vino. Xa non é... Exactamente. Pero algún árbol. Pero claro, frutales... Algún árbol. Por exemplo, a árbore da mazá, como chaman? Unha mazaira. Mazaira. Mazaira, sí. Porque noutros sitios é maceira ou maciñeira e tal. Aquí é mazaira. Aquí é unha mazaira. Mazaira. E da pera? Pereira. Pereira, sen máis. Que máis? Espera, teño aquí. Teño aquí tamén algunha foto. Para evitar eu decir a palabra, non para non interferir. Pero... Estas igual non se dan. Son máis da parte de Valencia e por aí. Hai naranxas. E a árbore? É un naranxeiro, lle chamamos. Pero aquí non se... Non, é unha cousa que non se... Vale. Que non se practica de botar ali, piñeiro. Pero ainda así cómpranse, non? Si, sí, si, sí, cómpranse as naranxas. Veñen de Portugal, Veñen de Portugal? Si, sí, veñen de Portugal. Nos compramos en moitos sitios portugueses. Nos compramos ali aquí un coche que ven portugués. Que escolle do mesmo árbol. Há moitas laranxas en Portugal, moitas. Sí, no sí, sul de Portugal,
É a coisa mais fácil que existe. Sim. Um saco assim. Tranas por saco, não sabes? 5 euros. 5 euros. Vende por saco, vende por aí. Por... Já nos conhece cada ano que vem. E já vende ali. E já as. Ah, vem naquela época. Sim, sí, tem vindo agora toda a temporada. Primeiro mandarina. Só traz naranja. Mandarina e naranja. É kibis. Kibis também, é limos. Pero eso trae todo el collo de árbol, ese ven esa. Es que ven por esta época. Trae una, hay un mes o dos. Trae un coche, una nube cerrada. Cuando empieza la temporada. La, la, la 10 kilos, 5 euros, es barato. 13 kilos, y en el tren de Bélgica, la folla, o me da de ver playas sí. Grandes. Sí, sí. Rayas así grandes, mandarinas pequeñas. Empieza con mandarina, porque ven primero. Mandarina y tangerina, para pa vos, sí. Entonces, es muy buena, ¿eh? Sí. Tangerina mismo, no es clementina, ni... Clementina también trae. También trae. Es otra variedad también. Xe... Parecida, pero sí. Pero son, cogen así el mismo, tranas se venden así. Sí, hay muchas, se ve que es una zona más entonces, parte de ahí. Y las laranjas son normales, ellos llaman de Bahía o... Chamam só laranjas. Assim o... Ah, bem sei do que queres dizer tu. Pero não, não sei, mira. Mira. São essas. Mira, laranja é esta. Okay. Então isto é da Bahia. É porque? Que do Brasil. Vem do Brasil. É aqui. De, tem a qualidade. Ah, chama-se assim da Bahia. Mas porque vem da Bahia mesmo. Há séculos, sim. Ah. Veio da Bahia, do Brasil. Ah, sim, mas esta é uma qualidade. Tem essa qualidade, sim. Esta é uma qualidade, sabes? É. Sim, sim. 10 quilos. E são uma laranja. 10 quilos, 5 euros. Pois está bastante. Compramos-lhe. Está bastante bem. Nós, que vem num caminhão. Está o filho ali em Xizo, é do que tem no supermercado, mas. Olha, mulher, não sei que. Um saco de orelha. São as laranjas mais famosas em Portugal, sim, são sim, estas. Sim, sim, essas. São muito doces. São boas, têm muito bom. Muito fumo. Fumo. E doces também. E as pequenas sim. Também. Sim, sim. As pequenas também. O homem mas, também é um homem sério. Já está, ele já deve estar jubilado, ele é a mulher. Quizá será por aí do meu tempo. Fruta. Aí está a fruta. Ah, é a cereja, sim, bueno. Que coisa, mesmo tinha de ver. É terra dela, sim. Sim, sim. O que dá, como lhe chamam? É um... vamos ver, uma cerejeira. É cerejeira. Cerejeira. Vale. Esta pergunta é também porque há quem diz... Há quem diz cerdeira ou há quem diz cerejeira. Para aqui é cerejeira. São as duas coisas. Uma cerejeira e uma cerdeira. Para aqui é mais bem cerejeira. Uma cerejeira. Sim, senhor. E, bueno, tem aquela parte de dentro que é dura. Sim. Como lhe chamam? A carabunha. Carabuña. Carabuña. Se é, por exemplo, dun melocotón, dun pexejo, é carabuña tamén. Carabuña tamén. E se é, o que sei, o que é a semente da mazá ou dunha pera que xa é máis miúda... Esos son pepitas. Son pepitas. Pepitas. Ou dun cabazo, por exemplo, deses de... Tamén son pepitas. Son pepitas. E dunha uva? E dunha uva, pois, tamén será pepita. É a pepita tamén. Pepitas, vale. Vamos ver, e destas danse? Castaña, bom, sí, sim. Sim. Eu tenho o filho Isa que está aí ao lado de Xinzo, em Vilar do Barrio. Tem uma finca aqui arriba que tem uma quantidade de castanhas postas ali, mas enxertadas, não? Grandes. Então, a árvore que dá a castanha, chamam-lhe? Castinheiro. Castinheiro. E... Aí quem diz um castanho. Nós aqui dizemos um castinheiro. Vale, vale, vale. Por isso se pergunta também, Javier. Então aqui é castinheiro. Há quem diz também, incluso castanheiro. Castanheiro. É raro, mas há quem diz também. Aqui é castinheiro. Castinheiro. E onde há muitos. Muitos castinheiros. Não tenho um nome. Muitos castanhos. Sim, sim. Ou muitos castinheiros. Não tenho um nome. Tenho para aí um solto. Castanho, castanho deve ser em castelhano. Pode ser. É castiñeiro en gallego. Pode ser, porque normalmente en gallego sempre leva, quer dizer, a pera, pereira. Claro. A tal, laranxa, sí. Laranxeira, sí. Limón, limoeiro. Castaño, castiñeiro. Claro. Entón, o de castaño pode ser por influencia do castellano. Claro. Sí. Pode ser. Hai outra tamén, un fruto seco, que tamén é do máis común. Non sei se aquí se dá. Ah, sí. Teño aí, eu aí arriba, dos nogales, ainda sabe ver para aí que se as queredes. Uh-huh. Pois eu
por aí, eu que sei, é um trator de noites. Sim. Muito, não? Dos grandíssimos, estão mesmo aí arriba, onde vai, onde soltamos as, as pitas que as temos todas estendidas, pois, por baixo dos nogales. É dan ben. É frutadas que teño ali, sim. Sim, sim, dan moitas, não? O que pasa é que venga un ano, que o mellor está no, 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 no brote principal, e ven unha xeada. Tamén é fastidio. Pero agora levamos uns anos que ten ido ben. Este último ano, por lo menos ali na miña aldea, foi bon ano de noces. É, foi moi bon ano, ano de noces. Foi un ano de fruta en todo. Si, sí, en todo, en xeral. En todo. Ali foi moi bon ano de noces. E de castañas tamén. É, de castañas non houve queixa tampouco. Foi un ano moi bon para todos. Vamos ver. E cando, cando hai unha noz que o collela, xa ves que, ui, esta non ten peso, esta está, como lle din? Está hueca ou está mala. Hai nas, e de logo, os nogales, hai macho e femia. Hai sí? Sí. Eso non sabía eu. Pois sí. O macho é redondo, ano é máis grande, e a femia máis, máis alargada e máis pequena. Sí, en Portugal, sí, a non ser tenes que... Eu non sabía, non sabía disso. Isso. Em Portugal, não vou dizer que são todas, até porque a nós não é todo o país, né? Mas há zonas em que se fala disso. Não. Tá, acaba isso. Acaba isso. Mira. Não, porque é a vergonha do galego, não pois, pode comer. Passa que estás... É cultural, não pode comer o último. Este, este é um macho. Este é macho. Este é macho. Este é uma fêmea. Ai, carallo, vale, vale, vale. Ves como non son iguales? Pois eu non sabía, é dicir, ver que son distintas, eu pensaba que tamén, era que según cadrara. Tamén hai... Entón, estas máis redondiñas así, é macho. Sí, sí. Esta máis alargada, é femia. Tamén hai avellanas, ves? Pois. Tamén collemos moitas. Como é que chama? Nos chamamos de avelás. Ah, mas antes disso, disso tamén é avellanas. Avellanas. Avellanas? Sí, pero as avellanas tamén... Como, como lhe chamar em Portugal? Avelã. Avelãs. Avelãs. Mas ao princípio pareceu-me ouvir ervilhanas. Não, não, não. Que é um nome para amendoins que aqui chamam cacagoitas ou... Cacagoetes. Cacagoetes, não. Ervilhanas é o nome do ano interno. Não, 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 é avelã. Em português é avelãs. Pois, vês como são distintas? Sim, sim, vem-se ver. Vem-se ver, ainda vou pôr na câmara. Macho. E fêmea. Os frutos também têm sexo. Vite. Sim, senhor. Pois sim, eu, sim. Sim, senhor. Então, o que dá as noces é... Nogal. Nogal. Esta, sempre preguntamos, porque claro, a fronteira é moi grande, nun sitios hai, noutros non. Aquí non sei se se darán. Ah, claro, aquí xa nada. Eso é un olivo, pero aquí non. Aquí non, aceitunas, e deso, de aceite, de olivos, e nada, tal. Se é a zona de Andalucía. Si. Sí. Cando corto un, aquí dicen máis ben rama, ou un jallo, ou un... Si. Sí. Non será cortar ou podar. Ajá, entonces, pero sí. A poda é ahora non, aproximadamente neste tempo, podamos. Antes da primavera, non? Antes da primavera podamos. Eu xa, por ve, xa podei unha parra que teño aí e unhas pereiras, podinas. E agora ainda teño que podar máis. Non acabei neste tempo e ainda teño que podar máis. Non, tempo, claro. E cando... Dice, podar é unha cousa, pero ás veces o que se fai é cortar unha rama, o que sei, dunha maciñeira, dunha maceira, unha mazaira, dixo maciñeira, sí, pero bueno, sí. Pa outra, pa que teña aquela calidade, aquela variedade. A enxertar. Eso enxertar. Enxertar, sí, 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 sí. Eso chama-se enxertar. Non se poñera agora
eu mesmo nunha mazaira collo peras. Claro, iso, iso que... non sei que chamamos de un espiñeiro e é un escombrón. Iso que nace no monte, que ten picos. Sí. É parecido a unha pereira, pero ten uns pinchos que pican. Xa sei. Chaman de como se chaman? Espiñeiros. Espiñeiros. Nos chamamos de aquí espiñeiros. Espiñeiros. Bueno, pois ese é un patrón moi bo para enxertar en peras. Ah, non sabía eso. Sí. Entón salen as peras despois do espiñeiro. Salen unhas peras bonísimas. Despois tamén hai que poñer unha puga boa dunha pereira boa, Claro. Pero enxértase aí. Eu teño menos 5 ou así enxertados no monte e despois poñose aquí nunha huerta onde me parezca enxertados. E como fai? Como prepara iso? Pois eso, mira, non se poñer, isto é un, vamos a se poñer, o escombrón, o espiñeiro. Sí. Entón, cortase aquí, con a serra, serrase aí, e despois traese a puga de unha pereira boa. Unha puga, chamanlle. Unha puga. Entón, métese aí moi ben metida que liga unha casca ca outra. Quede así o rentiño... Exactamente, que quede unha casca unida ca outra. E apretada, despois hai que apretala moi ben, vendala ou darlle un pez que hai. Eu fago con cinta irlanda, apretea ben, pegame todo. Teño así. E canto tarda en quedar iso sólido, así... Esos dos anos non lle pode dar fruto, Xa, os dous anos? Sí. Despois se lle quita a cinta, se lle quita... Despois quitar de cinta e todo. Sí, señor. É curioso como... É unha pereira, hasta ahora, pois, hasta lle compraré para a filla e para o xenro, nesta casa desa parte de Granosa tamén, e partiu e quedou ya a filla. E a outro fillo ten outra que está aí abaixo onde deixaste o coche. Entonces, por detrás da casa, ten a finca, entonces eu enxertei-lle, puxen-lle, hasta nun espiñeiro, dices que te diu, ten 4 clases de peras. E dá cada unha de... Sí, señor, é curioso, sempre me parece moi curioso iso, como dúas especies poden... Sí, que vayas a unha mazaira, que vayas a unha mazaira e vexes unha pera. Claro. Isto que crece polas pedras, onde hai moita humedade, que se pon así verde... A iso chamamos de lodo. As pedras enlodadas. Pero non sei se é ben o lodo ou é o... Tenho foto. Murgo non será. Sí, é. Murgo. Ah, bueno, pero... Mira, as pedras do río... Tamén crecen nas árboles. As pedras do río, ás veces... Chega no mes de marzo ou certos meses do ano poñense distintas, querían un lodo da auga. Vale. E as pedras que non están na auga querían un murgo. Ah, vale. Nos, os que están na auga nos chamamos o limo. O limo. O limo, sí. Que tampouco no mar, sí. Chamas, cría limo. Sí. Ou incluso os cabos. Pero, os cabos que están metidos na auga, hai que limpar os cabos que están con limo e tal, sí, pero é esa cousa verde que é como unha... Exacto. En certa época do ano que é cando máis cría. Pero claro, agora non as pedras, iso chamamos de murgo. Murgo. Vamos a ver... Onde teño isto? Estes. Tamén, ás veces, onde hai humedade, crecen estes. Hai os... Isos son... Claro, os cogomelos, pero... É o nome xeral. Sí, hai varios que chaman de setas, unhas setas, outra cousa, pero non sei que toda a clase de cogomelos, eses para nós non son comestibles, que nos collemos outra clase de setas que son as que conocemos. E cales son? Son blancas redondas, que nos conocemos xa de toda a vida,
Pero aí depois aí o cogumelo, a seta, esa peligrosa, a manita moscaria, que é moi peligrosa, que é moi venenosa, que é moi parecida, pero non distinguimos. E os que se comen teñen un nome específico ou son cogumelos? Aí despois chamamos geníscaros tamén, varias nombres. Pero o nome común a todos, digamos... Non sei que chamamos de cogumelos. Cogumelos. E como que di as verduras. Despois está o grelo, non sei que, non sei canto. En que vos cogumelos. Vale. Moi ben. Pois hai unha plantiña que ten así como unhas cousas finas que chega como se fora anís. Ten un cheiro así forte. Sabe que alguén dijo? Como se cheira anís? É que aquí na foto está unha foto que sacaron así moi de cerca e non se acaba de ver moi ben como é a planta. Ás veces bota así unhas boliñas amarillas. Dillo Dimas, que... Pois xa preguntarei. Non sei se dará moito por aquí, porque non... Veis pouco de... Por aquí non che sei... Pode ser. Non che sei... Sin embargo, este supoño que sí que serán. Ah, non, estes son fentos. Fentos. Pero a outra non che sei explicar. Tal vez o Dimas, ou senón é que... Porque estamos tendo dificultade para encontrar esa palabra... Todo nesta volta. Eso, sí. E pode ser simplemente porque non é común. Porque non hai. E non ser común, pois non, claro, se, non, claro, se ve. Estes son fentos. Son fentos. Estes sí que se ven. Sí. E usábanse pa algo. Demasiada todo. A grúa era tanto. Usábanse pa esturmar, no algo, pa tal. Bueno, si, sí, cortabas o mellor para facer llecamos animales. Era máis. Nalgúns sitios, precisamente por aí por Salamanca e tal, eles chamanlles... genechos, chamanlles. Genechos, sí. E usaban para chamuscar. Para chamuscar o porco, usaban os genechos. No, nos para chamuscar o porco era con... Coa palla do centeo, non? Coa palla do pan. Os fachos, como dinguen, a la, como se chama, dos carnavalistes. Laza. Laza, os fachos. Os fachos. Bueno, en calvos dixeron os fachuco tamén. Fachuco, e que é un fachuco? Un fachuco. E hoje já não é assim. Em Portugal não é assim? Não, aqui. Aqui é um fachuco. Sim, mas já não chamamos com... Não, agora aqui chamuscamos com um suplete, que chamam de gás. De gás. E de resto, a matança é como antigamente? Como antigamente. É só essa a diferença? Exatamente. Esta outra planta que tenho aqui... Veixa a veces nos campos, pero aquí... É pica, eu tiñen... Se tocas a... Sí. Se toca a pel, pica. A ver, enseñámoslo. Ortiga. Ah, sí, sí. A ortiga, debe ser debe ortiga. Ser, debe ser, debe sí. ser ortiga. Ortiga. Sí, esta normalmente o nome que ten é ortiga, non ten máis. A loba vai, me poden alobar, non? Non, non se preocupe. Faltaría máis. Non sei se estas coñece. É como un arbusto. Hai... Estas deben ser como a mimosas ou unha cousa así, non? Non é ben mimosa, é... Ah, para unha cousa. Estas botan esa flor solo na primavera e tal. Sí, pero si... Sí. Non é mimosa, non sei. Pode ser. Si, estime aí un primo meu, pero non me sabe. Non se cultiva, normalmente crecen así no monte. Sí, sí, sí. Como ao toxo, non? E botan aquela floriña amarela. Sí, sí. Usábanse ás veces, polo que me contaron, para facer aquelas escoviñas pequenas do forno, e para cousas, ás veces tamén para quentar o forno, porque fai unha leña fina. Poden ser xestas. Con un beso, con un... É que a foto non é moi alá tampouco. A foto non é moi alá. Pero hai un arbusto que se chama xesta aquí. E como é? É media negra e despois botou unha flor encarnada. Ai, encarnada? Sí. Entón é... Encarnada de todo non, amarilla. Amarilla. Entón pode ser. Sin mal. A ver, mira outra vez. Pode ser, pode ser. Pode ser a xesta.
Bueno, seña como seña, importa máis a palabra que o tal, que é xesta. A xesta botou unha flor toda amarilla cando, cando ven o... A primavera bota todo, todo amarillo. E hai algunha outra variedade? Porque en algúns sitios hai nas blancas... Ah, bueno, e que hai a xesta blanca que bota a flor blanca. Uh-huh. E a xesta negra bota a flor amarilla. Ah, vale, vale, vale. Pero a xesta igual, tanto unha como a xesta outra. Igual, chamámosle xesta, xesta blanca e xesta negra. E a blanca bota a flor blanca e a negra amarilla. Uh-huh. Aquí viño dixo que non, non era común facer. Pero bueno, onde, onde teñen parra, as uvas salen todas xuntas. Sí, sí. E fan un, un, forman un, como lle chaman? Sí, sí, un... vese boas. Uh-huh. E dicen un cacho de uvas, un racimo. Un racimo de uvas. Un racimo. Vale, ben. O que lle gusta moito o viño, como lle chaman? Borracho. Vale.